Rosa e eu, nos últimos 25 anos, percorremos todo o noroeste da península preguntándolle á xente maior que cousas empregaba para divertirse, que cousas tocaban, como bailaban, como cantaban, que cousas usaban de nenos, que cousas usaban de adultos. E descubrimos que na memoria desa xente maior conservábanse 165 instrumentos musicais diferentes. Esos 165 instrumentos son moitísimos para o pequeno espacio, para o pequeno territorio que ocupa a cultura galega. E iso quizá sexa debido a que os galegos somos moi conservadores coa nosa tradición, porque ao fin e ao cabo, as tradicións, a tradición da lingua, a tradición da música, da comida, todas esas cousas son as que agarran a unha poboación ao tempo. O tempo discurre e só hai unha forma de estar agarrados, que é mantendo uns costumes. E eso, os humanos somos conservadores precisamente por esa razón. É curioso observar que desos 165 instrumentos musicais distintos, a maior parte deles, aproximadamente uns 90 instrumentos, eran instrumentos de nenos e de nenas. Instrumentos que, cando eran os galegos e as galegas pequenos, eles mismos construían para xugar, pero, evidentemente, para tocar. Tamén é curioso observar que todos os instrumentos musicais que se conservaron contan unha historia. Todos. Porque o paso do tempo vai deixando uns pozos, vai deixando uns estratos dentro das culturas. É dicir, as culturas veñen desde tempos antiquísimos todas. Entonces, o paso do tempo vai depositando estratos culturais, estratos de uso, que nunhas culturas se van conservando e noutras se van esquecendo. No caso dos instrumentos musicais en Galicia, nós sospeitamos que se conservan instrumentos musicais desde unha antigüedade enorme, e que foron instrumentos que foron quedando en mans de nenos, mentre que os adultos iban collendo instrumentos, digamos, de moda, ou que foron xurdindo co paso do tempo. O que imos facer neste concerto é precisamente contar a historia musical dos humanos empregando os instrumentos musicais dos galegos para contala, porque non son en realidade tan diferentes dos instrumentos de outras culturas. E como imos contar unha historia, ímolo facer a través da vida desde que os galegos e as galegas son nenos e nenas hasta que medran, como van evolucionando, porque ten un paralelismo coa evolución histórica, e desto ímolo ir vendo. Entón, o primeiro que imos facer é ver cal é a primeira experiencia musical dun galego ou dunha galega. E esa primeira experiencia musical sucede no ventre da mamá, na barriga da mamá. Porque na barriga da mamá hai tres sons que teñen características musicais. O primeiro, moi importante, é a voz da mamá. O neno e a nena, a partir da terceira semana, pois desenvolve o sentido do oído, o primeiro que se desenvolve. E hoxe sábese que os nenos, cando nacen, conservan as características musicais da voz da súa mamá nos seus choros. É dicir, demostrouse que os nenos aprenden características musicais dentro da barriga. E a voz da mamá é moi importante para eles. E hai outros dous sons que son rítmicos, tamén son moi importantes. Un é o son do corazón, que está continuamente bum, bum, bum. E outro é o son do sangue pasando polas grandes venas que pasan moi cerquiña do bebé. E ese son fai sh, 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 tamén é un son rítmico. E sucede tamén que a barriga é un lugar relaxante. A barriga é un lugar quente, un lugar onde o feto está flotando. E todos esas características asociámolas aos humanos co relax. Entón, cando un neno chora, cando xa naceu e o neno chora, que é o que fai a mamá? A mamá colle o neno no colo para calmalo, acércao a ela para lembrarlle que está ali, como cando estaba na barriga, fálalle, faille para lembrarlle o bum bum do corazón e dille shh, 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 porque eses tres sons fan que o neno lembra aquela sensación de tranquilidade da barriga. E quizás sexa por eso, pola lembranza desos tres sons, polo que en moitísimas culturas da humanidade son as mulleres as que cantan, e cantan acompañándose de instrumentos musicais que lembran eses sons. Os pandeiros redondos, por exemplo, que fan bum, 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 ou as ferreñas,
un tipo de axouxer, como estas, por exemplo, que lembran o son... Por lo tanto, estos son dos instrumentos musicais máis antigos, porque tamén lembran, quizá, a situación máis antiga dentro da nosa propia evolución como persoas. E o que imos facer agora é tocar, pois, cun cribo de volta e cunhas ferreñas. É moi curioso que todos os instrumentos musicais que se documentan nas excavacións do Paleolítico foron usados polos nenos e as nenas galegos. Iso é unha cousa moi sorprendente. É como se o estrato de instrumentos musicais que os humanos tocábamos pois hai 20, 30 mil anos se conservase entre os nenos e as nenas galegos. Porque cando tiñan unha idade dunhos 5, 6 anos, os nenos e as nenas comenzaban a construir instrumentos moi sinxeliños. Porque moitas veces xa tiñan a súa navalliña, que os pais ou as mamás lles deixaban, e con esa navalla construían cousas. Moitas desas cousas son para imitar sons da natureza. Por exemplo, cunha velá, rascábana contra unha pedra, e despois cun guiciño, cun guizo, cun pau pequeno, quitaban a velá de dentro e con eso construían un asubío. Por exemplo. Ou senón, coas cascas dunha landra, coas dúas cascas facíanlle unha media lúa aquí, e xuntando as dúas cascas construían tamén un asubío. Ou, por exemplo, cunha bugalla ou un carrabouxo, quitando cun pau o que leva dentro, construían unha curuxa para imitar o son pois dun moucho, por exemplo, ou dunha curuxa. E según iban ganando en idade, tamén gañaban en habilidade. Entonces construían, por exemplo, cunha noz e un anaquiño dunha cana e un cordel, construían o que chamaban unha carriza, porque imita o son do paxaro que se chama así. A carriza canta crr, crr. E estes instrumentos sonan, ou tamén o podían construir moito máis grande, por exemplo, como este, que sona moito máis forte, claro. Pero imita o son da carriza. E según se iban desenvolvendo, construían ainda cousas máis complicadas. Por exemplo, este paxariño de cana, que é o mismo que este que se compraba nas feiras, que sonan... Que eran cousas coas que eles xugaban. Tamén nas excavacións do Paleolítico atopáronse instrumentos como este. Isto é un oso de porco que se atravesaba cun cordel. E isto chamábanlle un fungo, e é un instrumento super, super primitivo, co que xugaron moitísimos nenos e nenas. Entonces isto é un instrumento que ao xirar produce un son, non é fácil de arrancar, eso sí. Instrumentos todos que veñen de hai uns 20.000 anos. Despois de que os nenos e as nenas tocaban estes instrumentos tan sinxelos, pois que eles mesmos construían, cando tiñan uns 7 ou 8 anos de idade, collían camiños moi diferentes. Os nenos comezaban a construir instrumentos para facer melodía, instrumentos que eles construían, con a navalliña, ou seguían usando esas ferramentas, e as nenas comezaban a facer
algo que as súas mamás facían: cantar e tocar instrumentos de percusión. E iso non é algo exclusivo da cultura galega, sino que sucede en moitas culturas da humanidade. As mulleres cantan e tocan tambores. Pero por que son as mulleres as que cantan? Por que hai ese costume en prácticamente toda a humanidade? Pois nos pensamos que iso está relacionada cos primeiros pasos literalmente que demos os humanos. Hai 4 millóns de anos, os humanos saímos dos bosques e pasamos á sabana. Nese paso, os humanos pasamos de ser cuadrúpedos a ser bípedos, a poñernos en dúas pernas. En ese paso, a nosa espalda convertiuse en algo bastante fráxil comparado co dun cuadrúpedo. As mamás dos simios levan os seus bebés nas espaldas e poden nos soportar na espalda durante moito tempo. Pensade, por exemplo, nun cabalo que carreta un humano sin problema ningún. O sea, o peso a 4 patas soportase con moita facilidade, pero a 2 non. Unha mamá de hai 4 millóns de anos non podía cargar co seu bebé continuamente na espalda. Cando nalgún momento tiñan que traballar ou facer algunha actividade, tiveron que coller esos bebés e pousalos no chan. Pero iso é moi desagradable para un bebé que está acostumbrado a estar coa súa nai, separalo da mamá. Entonces, que fixeron as mamás de hai 4 millóns de anos para tranquilizar os seus nenos? Pois seguramente cantarlles. Non cantarlles como nos lles cantamos agora aos nenos, pero sí emitir vocalizacións, seguramente con algún tipo de melodía, que os nenos escoitaban e sabían por elas que a súa mamá estaba ali cerca. Nos pensamos que seguramente por eso, polo que a través dos centos e dos miles de anos que foron pasando, se foi afianzando o costume de que foran as mulleres as que cantaran nas sociedades dos humanos. E de feito, hoxe sabes a ciencia cierta que é moi importante que as mamás lle canten aos nenos. Porque os nenos que non reciben os cantos, que non reciben os arrolos das súas mamás ou tamén dos seus papás, non se desenvolven físicamente e cognitivamente á mesma velocidade, senón que sufren un retraso respecto dos nenos que sí que reciben esos cantos. Bueno, o caso é que aquí en Galicia as mulleres son as principales cantoras e durante moitos séculos os instrumentos que usaron foron, bueno, os que xa vimos, instrumentos que imitan o son do corazón, bum bum, e que imitan o son do sangue. Neste caso trátase dun pandeiro cadrado que trouxeron os árabes hai uns 800 anos e dunhas ferreñas redondas que son pois un tipo de axouxer. Se si as mulleres se dedicaban a facer melodía, as nenas, a partir dos 7 ou 8 anos, diverxían dos nenos. As nenas cantaban, imitaban as súas mamás, e os nenos comezaban a construir instrumentos que facían melodía.
instrumentos que cada vez eran máis complexos según os nenos iban medrando en idade. O caso é que nos pensamos que esa situación de que as nenas se dediquen a cantar e os nenos se dediquen a construir instrumentos ten que ver coa selección sexual. Selección sexual quere decir que en todas as especies ou nas especies do planeta na que hai dous sexos, un dos sexos é o que escolle o outro. E escolleu en base a características externas, por exemplo. No caso dos pavos e das pavas, dos pavos reais. É a pava quen escolle e o pavo quen ten que demostrar que ten características para ser escollido. Neste caso, todos a coñecemos cal é esa característica, unha enorme cola de cores que non vale para nada máis que para ser comido por un depredador, pero que o pavo lle vale para ser escollido porque esa cola demostra que ten capacidade para buscar moita comida, porque senón non podería desenvolver semellante cola e capacidade para escapar eficazmente dos depredadores. E eso son características que as femias aprecian. No caso dos humanos, son as mulleres as que escollen os homes. Entón, somos os homes os que temos que demostrar que temos capacidades para criar a unha familia. E é posible que construir instrumentos musicales teña que ver con eso, porque un neno ou un home que construye e toca instrumentos musicais está demostrando que ten unha emocionalidade ben construída, que é capaz de manexar unha ferramenta con habilidade, que é capaz de unha construción técnica delicada, e todo eso son capacidades que son útiles e que as femias poden valorar e apreciar. Quizás sexa por eso polo que se produce esa diferenciación, que non é por ninguna cuestión de tabú ou de prohibición, porque había nenas que construían algúns instrumentos de melodía, había nenos que cantaban. Pero o xeneral non, o xeneral era que os nenos construían instrumentos de melodía. Entonces, algúns desos instrumentos, por exemplo, eran as tobas. As tobas construían os nenos na primavera cando algúns árboles soltan a codia. Entón, por exemplo, os castiñeiros collían un castiñeiro, facíanlle un corte en espiral ao rededor, despois extraían esa codia do castiñeiro, enrolábana, poñíanlle un pauciño na punta e despois na parte máis estreita usaban a codia que extraían dunha poliña. E esta poliña esmagábana na punta, entonces con ela podían tocar. Pero os nenos non se quedaban nestos instrumentos, senón que según iban avanzando en idade, construían instrumentos cada vez máis complicados, instrumentos para facer melodía. E o curioso dese camiño de instrumentos que van tocando os nenos é que rememoran exactamente a historia da gaita dos adultos, deste tipo de gaitas, a historia que coñecemos. Entón, esa historia comeza nos nenos, e tamén nas nenas, cunha palliña. Unha palliña na que os nenos e as nenas lle facían un corteciño aquí, entonces construen un pequeno clarinete que sona. Despois poñíanlle buratos, pero as nenas xa non lles poñían, ao mellor un, como moito. Para os que lles poñían de verdad moitos buratos, como esta daqui, seis buratos eran os nenos, porque con estas de seis buratos xa se pode facer unha melodía, era cousa de nenos. Entón, metendo tres palliñas na boca, construían un instrumento bastante complexo de tocar, que son as gaitas de centeo ou gaitas de alcacén, que sonan así. Bueno, despois de que construían estes instrumentos con palla, e os nenos que xa tiñan 7, 8 anos por aí, construíanos de cana. Entonces collían unha cana e cun ferro quente furaban os furadiños para os dedos e construían igual un clarinete levantando unha lingüeta cunha navalliña e construían estas gaitas de cana que se chaman, con elas podese tocar calquera cousa. Estos instrumentos
moi parecidos, pero feitos en oso, por suposto, consérvanse en excavacións do Paleolítico de hai 20-30 mil anos, así cos seus buratiños. Sospeitase que eran moi parecidos a estos. E sabemos tamén que instrumentos moi parecidos a estos foron tocados por todas as grandes culturas da antigüedade, polos gregos, os romanos, os etruscos, os celtas, todos tocaban este tipo de instrumentos. E todos tiñan a obsesión de que o son non podía parar. É dicir, cando o músico tiña que coller aire, como eu fixen, a melodía non debía parar. E para iso estas culturas inventaron unha técnica que se chamaba respiración circular, que consiste en almacenar o aire nas fazulas e aproveitar ese aire durante un segundo para tocar, mentras se mete aire pola nariz para os pulmós, para volvelos a encher. Por exemplo, este instrumento vasco, que se chama unha alboca, é este mismo instrumento, é unha gaita de cana, ten dúas caniñas, ten a lengüeta, as lengüetas aquí dentro, deste corno, e ten outro corno de adorno na punta. E os vascos ainda conservaron a técnica da respiración circular, que se fai así. Pero hai 2000 anos, a alguén se lle ocurriu que en vez de facer esa técnica, que cando o instrumento consume moito aire é difícil de facer, era máis fácil meter os tubos dentro dunha pelica e construir unha gaita de fol. E así naceron hai uns 2000 anos, pénsase, as gaitas de fol, é dicir, ese tipo de gaitas. E é curioso ver que na vida dos nenos estas gaitas aparecen pois cando teñen uns 11, 12 anos de idade, e construyenas, pois, por exemplo, esta empregando madeira de sabugueiro e a pelica dun cabrito. E sonan así. En Galicia hai 40.000 núcleos de poboación. En cada unha desas aldeas, dúas veces á semana polo menos, antigamente facíase unha festa, que se chamaba Serán, Pola Vila, Ruada, tiña moitos nomes. Cal é a razón para que se fixeran tantas festas na que os nenos, as nenas, os vellos, as vellas, os mozos e as mozas bailaban, cantaban todos xuntos, facían xogos, etc. Nos pensamos que a razón ten que ver coa utilidade que a música tuvo durante a evolución dos humanos. Cando os humanos salimos dos bosques, os nosos ancestros saliron dos bosques para a sabana, o número de membros que compoñían os grupos incrementouse, porque é necesario para vivir na sabana ter grupos numerosos. Pero un gran número de membros nun grupo xenera un gran número de problemas. Entonces hai que buscar un mecanismo para xenerar cohesión social. E os científicos pensan que ese mecanismo foi precisamente a música. Emitir vocalizacións, danzar a ese ritmo. Entonces eso, despois de miles e miles de anos, foise convertindo neste tipo de festas, que nas aldeas galegas, que non deixan de ser unha comunidade autónoma, unha comunidade que desenvolve os traballos de xeito colectivo, estas comunidades precisan desa cohesión social para subsistir como aldeas. Entonces, nas aldeas, todas as semanas se facían polo menos dúas festas para cantar e bailar todos xuntos. E as principales encargadas de facer a música desas festas eran as mulleres. As mulleres empregando instrumentos de percusión para acompañar o canto. Neste caso imos vos ensinar un instrumento que xunta as dúas cualidades das que xa falamos antes, o bumbum e o xx, que son as pandeiras. As pandeiras son instrumentos, tambores de marco, que se conservaron nas montañas do Oriente Galego. E sonan así. Let's go.
cando os nenos xa sabían tocar este tipo de gaitas que eles mesmos construían, pois inmediatamente a súa familia compraballe unha gaita dos adultos, unha gaita como estas que temos por aquí, simplemente porque con esas gaitas se podía gañar diñeiro. A gaita do no noroeste da Península Ibérica tivo un grande desenvolvemento no século XII-XIII. Naquel momento empezaron a xurdir gaitas por todo o noroeste. En estes 800 anos de historia, a gaita medieval máis frecuente, que é do modelo desta que temos aquí na man, que ten un roncón que fai o son grave, ten un punteiro que é co que se fai a melodía, e ten un soprete para encher a bolsa, este tipo de gaita que era frecuente na Idade Media, pouco a pouco, cada poboación do noroeste foille dando as súas características, a súa idiosincrasia. E así, no momento actual, pois cada poboación do noroeste chegou a tocar un tipo de gaita particular. De feito, dos modos medievais de tocar, cada poboación do noroeste escolleu un. Por exemplo, galegos e asturianos escollemos o modo de sol, os sanabreses escolleron o modo de lá e os portugueses escolleron unha especie particular de modo de ré. E ademais deso, as gaitas pois teñen os seus repertorios característicos en cada zona, que son distintos, o seu xeito de interpretar particular, o seu xeito de mover os dedos, e os seus acompañamentos particulares, un tipo de tambor particular. Entonces, imos vos ensinar algunhas gaitas do noroeste para que podades apreciar como cada unha fala literalmente de forma distinta, igual que no noroeste, pois cada un, inda que todos falamos latín, un latín vulgar, pois cada un dálle a súa entonación, os portugueses a súa, os galegos a nosa, os castelans outra entonación. E a primeira gaita que vos imos amosar é esta que temos aquí, que é unha gaita da zona de Coimbra, que ten pois particularidades, por exemplo, no vestido, pois levar unhas fitas, ou que o soplete aparece metido no pescozo do animal, en vez de aparecer metido nunha pata. Entonces, imos tocar con ela un fado corrido, que é característico da zona de Coimbra, é acompañado por un tambor coimbrá, que son tambores grandes, é de metal. Tipo de gaita do noroeste que vos imos ensinar subindo hacia o norte é a gaita propia do Miño portugués, que sigue o mismo modelo medieval de punteiro roncón, pero que ten as súas particularidades, por exemplo, usar tambores moi grandes, policromados, e ten tamén o seu repertorio. Pois do seu repertorio imos vos tocar un fado corrido. Thank you.
A gaita que se conservou en Sanabria é moi característica, sobre todo porque toca en modo de lá, no modo medieval de lá, sigue tamén o modelo medieval clásico de roncón e punteiro, pero ten unha seriedade especial. Tamén os tambores sanabreses, pois, collense dun xeito particular, como ides ver, e imos vos tocar dúas pezas moi características do repertorio sanabrés, que é unha ronda, que é o que os mozos iban co gaiteiro cantando pola noite para as mozas, e despois tocamos vos unha xota. Mulleres, aparte de tocar esos tambores de marco grandes para acompañar o seu canto, tocaban casi calquera cousa que había na casa que servía para facer un ritmo. Así, por exemplo, tocaban coas tixolas, tocaban cos ferriños, que son ao fin e ao cabo unha disminución das trébedes que se empregaban para pousar as potas, tocaban as botellas, tocaban as culleres, tocaban os caldeiros, tocaban as latas de pementón, tocaban moitas das cousas que había na casa. Entón, o que imos facer agora é amosarvos como sonaba un conxunto típico do sur da provincia de Ourense, como é a tixola cos ferriños ou coa botella. Thank you.
Outro dos instrumentos que tocaron homes e mulleres aquí en Galicia é este que teño na man. Isto chamase unha trompa ou un birimbau, era un instrumento que construían os ferreiros cun marquiño de metal no que inserían unha lingüeta. Esta lingüeta, ao darlle co dedo, emite un son moi suave, pero se se pon diante da boca, a boca amplifica o son. O que sucede é que cada nota musical ten dentro dela todo o resto de notas da escala musical en forma dunhos sons moi delicados que se chaman armónicos. No balance deses armónicos é como nós podemos distinguir o son dunha trompeta do son dun piano. E eu o que podo facer coa trompa, en base a ese son, a esa única nota que emite, seleccionar un ou outro armónico e pódese tocar unha melodía con unha sola nota. Outra das cousas que existían nas casas e que as mulleres tocaban eran os achos de labrar as fincas. Isto tocábase cando as mulleres iban a labrar, que eran as principales encargadas da labranza, cando remataban o seu traballo, collendo os achos e baténdoos cunha pedra, facían un ritmo sobre o que cantaban e a xente que colaboraba na tarefa bailaba o seu son. Era o que se chamaba botar a aña. No século XIX, os grandes tambores de marco que se viñan usando desde séculos en Galicia para acompañar o canto femenino, como o pandeiro cadrado, o pandeiro redondo ou as grandes pandeiras que xa vimos, foron sustituídos por un pequeno instrumento que nos veu seguramente desde Castela, a pandeireta. É o mesmo tipo de instrumento, pero moito máis pequeno. E a pandeireta conseguiu desprazar a eses outros tambores nun brevísimo espacio de tempo. Tivo moito éxito entre as galegas. Pois coa pandeireta imos vos tocar dous ritmos tradicionais da Costa da Morte, como son o maneo e a muñeira vella. Mil devoción.
seguindo co paseo que estamos dando polas gaitas do noroeste, imos vos tocar agora cunha gaita de tipo medieval, pero do sur de Galicia. Esta é a gaita de Juan Ferreiro Ferreiro, gaiteiro de Laroá, e con ela imos vos tocar unha muñeira do seu repertorio. Galicia é un lugar do noroeste onde se desenvolveron moito as gaitas con máis de un bordón, con máis de un tubo que fai un son constante. Concretamente, nas provincias de Pontevedra e A Coruña, conservouse este tipo de gaita que, ademais do roncón, ten o que se denomina ronquillo, un pequeno tubiño que emite a nota dominante do punteiro. Tamén aparecen este tipo de gaitas en Asturias, no Bierzo e no norte de Portugal, pero con moita máis escaseza que en Galicia. Con esta gaita de ronquillo imos vos interpretar un canto e máis unha muiñeira. A gaita asturiana é outra das gaitas do noroeste que conservou tal cual o modelo medieval de roncón e punteiro. Neste caso, as gaitas asturianas conservaron o modo de sol como modo característico, pero teñen outras características que as fan propias, como a capacidade de subir moi por encima das posibilidades melódicas do punteiro nun acto que os asturianos chaman como requinto,
que tamén se dan algunhas zonas de Galicia, pero que non se dá moito máis ao sur. Coa gaita asturiana imos vos interpretar unha alborada que se chama Alborada dos Paxariños, porque intenta imitar coa gaita o son dos paxariños. A folla de edra é outro dos instrumentos que antigamente se usaron en Galicia. Usábase a xente para facer unha melodía complexa, e incluso había persoas que se xuntaban por parellas para interpretar a voces, melodías que a xente podía bailar. De feito, fixéronse bailes ao son da folla. A folla, desde logo, é un instrumento que demostra a creatividade dos humanos. Pero hai máis casos de moita creatividade entre os instrumentos musicais en Galicia. O oficio principal dos nenos en Galicia era ir ao monte co gando e cuidalo. Entonces pasaban horas e horas no monte, digamos, de aburrimento. Pero non era así, porque os nenos que desenvolvían ese oficio fabricaban instrumentos musicais para pasar o tempo. Por exemplo, os que eran pastores de cabra, cos cornos das cabras construían tres instrumentos musicais distintos. Cortándolle a punta do corno e labrando unha embocadura aquí parecida a dunha trompeta e poñendo tres furadiños para os dedos, construían unha corneta.
si o corno da cabra lle labraban un bisel nesta parte, un bisel como das flautas dos coles, despois o enchían de cera por aquí e cun ferriño quente o labraban hasta que pitaba, construían unha caramela. E construindo o bisel na parte delgada do corno, é dicir, cortando a punta e construindo o bisel nesa parte, con os buratiños construían o que se denominaba un pito cabrero. Rabel é un dos poucos instrumentos de corda que se conservan en Galicia. De feito, consérvase nun pequeno pobo do sur que en tempos pertenceu a Galicia, pero que agora pertence a Sanabria, en Porto das Portelas ou Porto de Sanabria. O rabel que conservaron os pastores desta aldea ten a forma orixinal co que o trouxeron os árabes hai 800 anos, polo menos. Faise nun pedazo de madeira de chopo que se aburata por dentro, empregando unha aixola, despois cúbrese cunha pelica de ovella, e as cordas e o arco fabrícanse empregando pelos de cola de cabalo. Con el imos vos tocar dúas melodías tradicionais de Porto. Arrimar, arrimeime, fume arrimando, e o potedo cura comiño caldo. E o potedo cura comiño caldo. Vía do tren, carmiña bonita, vente ti tamén. Carmiña bonita, vente ti Son de la cara, no sé qué cara llueve, no sé qué cara llueve.
Nas casas aparece outro elemento que é aproveitado polas mulleres como instrumento musical. Son as latas de pementón, que contiñan o pementón para facer os chourizos ou tamén para cociñar. Pois no sur de Galicia, a pandereta e a lata formaron un conxunto moi coñecido e moi usado. Con ela imos vos interpretar unha muñeira para que escoitedes como sonaba este conxunto. Pareceunos adecuado acabar este concerto como se acaba o ano en moitas culturas, é dicir, con cantos que celebran o final dun ciclo. No caso de Galicia, esos cantos son os cantos de Nadal, os cantos que celebran o viaxe de Xosé e de María cara a Belén, no que María e Xosé non atopan un lugar onde parir e ao final pois teñen que facelo nun portal. Esos cantos cantábanse en cuadrillas de homes, mulleres ou homes sós, pero sempre acompañados dun gaiteiro. En este caso, imos usar unha gaita moi característica do sur de Galicia e do norte de Portugal, que é a gaita de barquín. A gaita de barquín non ten un soplete, non se sopla directamente ca boca, sino que se sopla cun fol mecánico. E con ela imos vos interpretar un canto de Nadal.